O domingo foi o Día da Muller Traballadora na parroquia chantadina de Arcos. Deceas de mulleres do rural levaron a cabo unha xuntanza reivindicativa e lúdica adiantándose a esta efeméride que se celebra cada ano día 8 de marzo para evitar a coincidencia coa Feira do Viño de Chantada. O local veciñal de Arcos serviu de escenario para unha xuntanza na que participaron moitas mulleres da zona. O acto estivo impulsado pola Asociación de Veciños desta localidade e polo Sindicato Labrego Galego. É un acto de xuntanza, posto que imos comer todas xuntas, pero trátase de reivindicar aos dereitos das mulleres dentro da sociedade actual. No Sindicato Labrego Galego temos a Secretaría das Mulleres, que traballa ao largo de todo o ano, pois ou ben reivindicando dereitos que nos corresponden que aínda non están, bueno, que a pesar do que dicen aínda non temos, e un dos actos que facemos ao largo do ano é este, de reivindicar o Día da Muller Traballadora o día 8 de marzo. Ao longo do ano, a organización leva a cabo outras accións en prol dos dereitos da muller, como a conmemoración do Día da Non Violencia de Xénero ou o Día das Mulleres, que se celebrará a finais de marzo nun encontro de mulleres do sindicato de todo o ámbito galego. Ademais, en moitas das oficinas do sindicato existe o denominado punto delas, de atención ás mulleres do rural. Neste día, Ana Rodríguez fai unha síntese da situación real da muller rural na actualidade. Fai pouco conseguiuse, por exemplo, a titularidade compartida, que aínda que sona moi bonito no papel, na realidade non hai prácticamente solicitudes, é dicir, avanzamos bastante pouco na realidade da muller labrega galega. Por iso pensamos que hai que seguir traballando, é dicir, que non se pode parar porque quedan moitos dereitos aínda por reivindicar. Siga habendo moito, aínda que aparentemente temos os mesmos dereitos, na realidade hai moitas cousas que siguen sin cambiar. Siguen sendo as mulleres as que se ocupan dos nenos, da casa, de traballar fora, do cuidado das persoas dependentes, é dicir, cada paso con menos recursos por parte da administración para axudar a estas mulleres. Nunca houbo no medio rural e cada día hai menos. Esta reunión na que as mulleres achegaron alimentos caseiros que conformaron o menú do xantar falouse moito dos seus problemas comúns. Unha das anfitrioas, Olga Otero, muller rural comprometida e unha das impulsoras da Asociación Veciñal de Arcos, describiu o motivo desta xuntanza que se celebrou por vez primeira na comarca e que ten unha clara intención de continuar dada a boa acollida. Con ánimo de decirlle tamén un pouco aos políticos que nos teñan en conta a nós e a nosa opinión. Unha persona outro día que estábamos na cooperativa, un home, e dixo que era moi mal pagado e moi mal reconocido o traballo da muller. Entón eu transmito a esa persona como dixo, tal como mo dixo. É así. Nós éramos as que cuidábamos as persoas maiores, somos as que cuidamos as persoas maiores, as que cuidamos dos fillos, salimos traballar e á volta o marido séntase na maioría dos casos e a muller fai o xantar, e frega e fai todo. Así que non ten o valor que se merece.